Oxe aprobamos tamén no ámbito da economía unha nova liña de financiamento de ata 20 millóns de euros para facilitar os produtores galegos a campaña da colleita da uva. Posibilitamos que se avale a pequenas e medianas adegas para que estas, a súa vez, podan pagar de forma inmediata aos produtores, aos colleiteiros, na vendimia 2013. Podemos así, en consecuencia, anticipar os pagos a proveedores que se derivan da vendimia a través dos avais que concedemos ás adegas galegas. Acompañamos, en consecuencia, respaldamos ás adegas galegas para que poidan ter o financiamento necesario para atender en prazo o pago de proveedores de uva, é dicir, os colleiteiros galegos.